Moitas grazas, señor presidente, señoras e señores deputados. Tratamos hoxe aquí, a través dunha moción que neste caso presenta o Grupo Parlamentar de AGE, a situación que ten a Real Academia Galega. Unha situación que abordamos na pasada legislatura en múltiples ocasións e que efectivamente a nos parece que é todo un símbolo de que está pasando coa cultura, coa nosa lingua e coa falta de respeto e mesmo, casi diría, con espectáculos que son un pouco bochornosos os que a Xunta de Galiza somete a institucións como a Real Academia Galega, unha institución centenaria que podemos valorar, non? Si pode ter máis ou menos impulso, pero que en todo caso penso que merece respeto e un trato de dignidade por moitos motivos. O primeiro, pois porque efectivamente ten un amparo legal, ten un amparo ademais que a institución que ten que velar por unha parte do proceso de normalización da lingua galega e en concreto unha parte moi importante que a súa normativización non é unha cuestión desde logo menor e recolle tamén nos seus fins como restaurar a onomástica galega, como velar polos dereitos do idioma ou como defender e promover o idioma do noso país. Todas elas son tarefas que hoxe en día teñen plena vixencia e que mesmo son urxentes, porque en moitos terreos o Partido Popular, coa súa caverna na que nos quere meter e a que nos está sometendo, vólvenos a debates que se produciron e que se producían mesmo cando esta institución foi creada. A nós parécenos, desde logo, que ter que ver aos presidentes da Real Academia Galega denunciando nos medios que a institución vai a ter que botar o pecho que a moitas das actividades que facía debería de ser un motivo de preocupación e de actividade por parte da Xunta de Galiza, porque estamos vendo como recortes sí que afectan a capacidade de actuación, de difusión, de promoción do idioma e, por tanto, de cumprimento dos fins desta institución. No mes de decembro publicábase unha entrevista ao presidente da Real Academia onde recoñecía como moitas das publicacións que se viñan facendo, como era o boletín ou outro tipo de libros divulgativos, a Academia tuvera que suspendelos porque non tiña fondos, porque non tiña recursos para poder facer esa actividade. E a Xunta debería de ser consciente tamén que a Academia é depositaria de un fondo documental que ten un valor moi importante para este país, onde efectivamente habería que salvagardar e dotar de medios para que se puderan acabar de digitalizar, de catalogar e de, por lo tanto, ter todo ese arquivo que é un arquivo do pobo galego a disposición dos nosos investigadores e das nosas investigadoras, porque iso tamén é tratar con dignidade a historia deste país e é tratarnos con dignidade aos galegos e as galegas. Pero xa sabemos que esa non é a función nin a labor que o Partido Popular quere que teña a Real Academia, porque efectivamente vostedes foron recortando sucesivamente fondos a esta institución xusto no momento en que esta institución empezou a cuestionar a política de ataque ao noso idioma que estaba facendo a Xunta de Galiza. E por moito que vostedes digan, a crise é unha excusa neste momento para xustificar os recortes dos que estamos falando. Porque, miren, cando un fai comparativas e ve en que se gastan os cartos, podemos chegar á conclusión de que efectivamente hai un problema moi de fondo. Porque debería de ser vergoñento, eu, por o menos, desde o BNG, así o consideramos, ver como a Xunta de Galiza pode destinar a campañas publicitarias 1 millón de euros e 2 millóns de euros e estar regateando con unha institución como a Real Academia Galega, 100.000, 200.000 euros e estar falando de unhas cifras que efectivamente no orzamento da Xunta de Galiza son as migallas. E vostedes, efectivamente, non teñen vontade para facer unha labor diferente. E o problema é que se están aproveitando da crise para estrangular as institucións culturais, para estrangular non só as institucións culturais, sino tamén a moito do tecido cultural por ser crítico, contestatario e non ser sumiso ás políticas do Partido Popular. Nós, en todo caso, imos apoiar esta iniciativa e introducimos unha emenda porque hai unha cuestión que a nos parece que non é menor e eu quería facerlle unha corrección tamén aquí ao propio conselleiro, non?
para que esta institución teña un orzamento digno, tamén debe de implicarse o Goberno do Estado. E había unha discriminación histórica ca Real Academia Galega que non solucionou o señor Núñez Feijóo. Iso é falso, e vostede afirmou aquí nesta tribuna. A Real Academia Galega empezou a aparecer nos orzamentos do Estado gracias á presión que se fixo desde esa institución e á presión que outros fixemos no Congreso e no Senado. E logo vostedes tuveron que sumarse porque estaban intentando lavar a súa imaxe. Pero realmente o feito que provoca que empece a aparecer a Real Academia nos orzamentos do Estado é unha iniciativa que se aproba no Senado promovida por o Bloque Nacionalista Galego. E, sin embargo, veu vostede aquí a intentar decirnos que todo é obra e gracia do señor Núñez Feijóo. E é máis, vostede non criticou que durante os últimos 2 anos o Estado lle recortara á Real Academia Galega os fondos que lle destinaba nun 70%, nada máis e nada menos. E, desde logo, tamén pon de manifesto como, pois, efectivamente, no Estado español hai unha doble vara de medir, porque é curioso, a austeridade se utiliza para decir que unha cantidade que era xa moi pequena hai que reducila nun 70% e, sin embargo, vemos como para o apoio e promoción do español as reducións non se producen nesa medida. E hai unha institución como é o Instituto Cervantes que no ano 2012 recibiu nada máis e nada menos que 80 millóns de euros en plena crise económica. Efectivamente, vemos como hai unha doble vara de medir e como cando interesa, o Partido Popular non ten problemas para poñer recursos para, efectivamente, apoiar as políticas que a eles lles interesan. Nós temos moi claro, señores e señoras deputados, que o Partido Popular, ademais, está aquí xogando a un xogo revolto, porque houve unha xuntanza na que, efectivamente, se facía referencia a que iba a haber un incremento de 200.000 euros na partida que originariamente aparece nos orzamentos. Sin embargo, estou sorprendida, pode ser como temos problemas de intelixencia, según nos di o señor Rueda, porque non vexo esa emenda do Partido Popular. Eu supoño que estarán vostedes en disposición de pactar esa emenda cos grupos da oposición, porque a nós, desde logo, o que nos parece é que as cousas teñen que ser claras e o que non se pode é utilizar os recursos públicos para intentar condicionar a actividade dunha institución. E esos cartos e esos recursos mesmo se poderían incrementar, porque vostedes están gastando en publicidade e propaganda moitísimo máis que esos 200.000 euros, se poderían incrementar e aí, efectivamente, poderíamos chegar a un acordo en relación con un incremento que apareza nos orzamentos da Xunta de Galiza e que dote de estabilidade o funcionamento da Real Academia Galega, porque, efectivamente, nos creemos que é todo un símbolo dun país que non se quere recoñecer a si mesmo, onde hai o despropósito dun goberno que ataca a súa lingua propia, que a quere excluir e discriminar aínda máis neste momento e que hai que dar pasos noutra dirección, porque, efectivamente, vostedes o que lle están facendo dano é a Galiza, o noso idioma e a nosa dignidade colectiva como galegos e como galegas. Nada máis e moitas grazas.